Aínda que as negociacións para formar parte do goberno local continúan, de momento o PSOE de Pontevedra traballa dende a oposición. A súa primeira moción deste mandato, que van levar ao vindeiro pleno, céntrase no futuro da Avenida Reña Vitoria. Creemos que hai un camiño intermedio entre pechar e reabrir, que é o de revivir Reña Vitoria, como dicíamos na campaña electoral, transformar esta zona nunha especie de bulevar, nun espacio que simplemente signifique algo que coñecemos moi ben nesta cidade, que é trasladar o modelo urbano de Pontevedra a Reña Vitoria. Así que os socialistas propoñen crear unha plataforma única e abrir o paso de vehículos, iso sí, nunha soa dirección e limitado a residentes. Tradúcese en nesta zona na que antes había unha rúa, que queremos agora unha gran zona, unha gran rúa de plataforma única con preferencia peonil, con usos que podan ser distintos ao do tráfico, evidentemente, e creemos unha zona de usos múltiples na que se podan celebrar diversos eventos ao longo do ano, que conectemos as palmeiras, todos os xardíns de Vincenti coa rúa de Reña Vitoria. Puentes recoñece que o peche de Reña Vitoria tivo unha parte positiva, evitando a conxestión de tráfico na Praza de Galicia e os tráficos de pasada entre a estrada de Sanxenxo e a estrada de Vigo. Con todo, tamén lle ve cousas negativas. Xera importantes dificultades de acceso aos residentes na zona de Campolongo. Por outra banda, tamén xera importantes dificultades de acceso a persoas de outros puntos da cidade que teñen que acudir á contorna de Campolongo para determinados servicios e, ao mesmo tempo, tamén hai unha queixa dos comerciantes e da xente que ten negocios na zona. Os socialistas confían en que a moción sexa apoiada polo PP e o BNG.